O paso da borrasca Kir deixou un regueiro de incidencias nas comarcas do Barbanza e Muros e Noia. Unha das máis significativas producíase xa a última hora da tarde de onte, en Porto do Son. Alí o forte vento, con rachas de máis de 100 km por hora, tiraba varias das paredes do pabillón polideportivo do Instituto Fraga do Noivo. Por fortuna non houbo vítimas, xa que o centro educativo atopábase pechado nese momento, e esta mañá, por precaución, acordouse que non houbera clase. Tamén se suspenderon as clases no colexio de Outes, debido a unha inundación na planta baixa. Non foron os únicos incidentes. Ao longo da noite, durante as primeiras horas desta mañá, nas peores horas do Kir, foron numerosas as chamadas aos teléfonos de emerxencias, pola caída de árbores que impedían o tránsito polas estradas e a presenza de numerosas bolsas de auga, debido á acumulación intensa das precipitacións e o desbordamento de ríos, como os que afectaron ao río Té, en Rianxo, en varios puntos, que obrigaron a pechar viais na Laxe, no Batán e nas Miráns, entre outros. Tamén houbo desprendementos de terra, como os que afectaron ao corredor Brión-Noia, á altura do concello de Lousame, ou a caída de varios noiros na autovía do Barbanza, pero de menor incidencia, que non dificultaron a correcta circulación nesta estrada. Os cortes no suministro eléctrico tamén foron unha constante durante a mañá, afectando a práctica totalidade dos concellos, máis relevantes en Noia, Lousame ou Ribeira. No mar, a situación durante a xornada tamén foi preocupante. A práctica totalidade da flota estivo amarrada a Porto e non saíu a traballar na xornada de hoxe, como é o caso de Ribeira. Nestes momentos temos toda a flota amarrada porque, xa esperábamos que viñera este mal tempo. Así non tanto, pero a verdade que sí que esperábamos, non? Esperamos máis para esta noite, que sabemos que vai a ser moi dura, o que estamos evaluando e mirando polos puertos e por outras zonas. A cuestión é que non haba vítimas e que o do resto, todo se recupera. Pero, esperamos para esta semana, esperamos unha semana moi mala para salir ao mar. As cousas non estaban moi ben, nin no marisqueo, nin na pesca, no que había. Parece que este inverno, que polo que nos pintan, ou as borrascas que veñen encima, parece que vai ser tamén un inverno un pouco duro, non? Estamos un pouco con incertidumbre, que non haba moita chuvia, que non nos volva a pasar o do ano pasado, pero, nós contra iso non podemos luchar, esa é a verdade. Que non vale a pena arriesgar a vida por se cada unha cousa que non vas a nin a sacarlle nin os seus frutos, nin moito menos, non? O que hai que ser precavidos, vamos a serlo, a esperar a que veña o bo tempo. Co paso das horas e xa contra o mediodía, a situación foi mellorando e as precipitacións e as fortes rachas de vento foron perdendo intensidade.